Hoxe véndese reiniciar a folga en Vitrasa, a empresa concesionaria do Servizo de Bus Urbano en Vigo, dentro dun conflito xa prolongado e que ten como única causa a absoluta intransixencia da dirección de Vitrasa, a dirección da empresa, que se nega a atender as lexítimas e razoáveis reivindicacións do persoal e que insiste en aplicar unha política de continuados incumprimentos e vulneración dos dereitos do seu propio persoal. Unha folga que se reiniciou esta mañá nun marco dunha situación que, en opinión do Bloque Nacionalista Galego, é absolutamente intolerável. Vimos como había un dispositivo da Policía Nacional que, en lugar de actuar para asegurar e garantir o dereito fundamental á folga por parte das traballadoras e dos traballadores, decidiu actuar como unha especie de servizo de seguridade privada ao dictado dos intereses desta empresa concesionaria, ao dictado dos intereses da dirección de Vitrasa. En opinión do Bloque Nacionalista Galego, son inaceptáveis as imaxes que xa están a circular neste momento por diferentes medios informativos, nas que se ve unha actuación policial que o único que intentou foi impedir que o comité de folga, que a representación das e dos traballadores puidese exercer o seu papel, puidese exercer os seus dereitos para garantir as debidas condicións no inicio desta xornada de folga. Negouselle a entrada ao comité de folga ás instalacións da empresa de maneira abertamente ilegal. Impediuse que o comité de folga garantise que os servizos mínimos estaban debidamente identificados, tal e como é obrigatorio legalmente a través dun documento que visara o propio comité de folga para evitar que a empresa puidese estar falsificando os servizos mínimos que están a circular neste momento na cidade. E por último vimos como a resposta por parte da Policía Nacional foi unha resposta violenta, unha resposta onde vemos como se estaba a empurrar e golpear a traballadoras e a traballadores e a membros do comité de folga e que mesmo acabou saldándose con que cando menos 2 persoas tiveron que acudir a servizos sanitarios con feridas ou con contusións de diferente consideración. E neste sentido, diante desta situación inaceptável, o Bloque Nacionalista Galego xa anunciamos que imos exixir explicacións e, sobre todo, responsabilidades á subdelegada do Goberno en Pontevedra, a socialista Maica Larriba, a respecto desta actuación policial. Dende logo, as traballadoras e os traballadores de Vitrasa xa sabían que o Concello de Vigo, que o Goberno Municipal do Partido Socialista estaba aliñado claramente en complicidade coa dirección da empresa, dándolle as costas aos dereitos do propio persoal e dándolle as costas aos intereses xerais da cidade. Pero, dende logo, consideramos que é absolutamente inaceptável que, para alén desa complicidade que permite que este conflito se este estendendo, se este alargando e non se lle busque ningunha solución, agora se lle engada unha complicidade activa en forma de represión que, dende logo, entendemos que non se pode tolerar e que o que hai que garantir nesta xornada de folga non é o dereito da empresa de intentar dinamitar esa folga, de intentar saboteala, sino precisamente garantir que as traballadoras e os traballadores poden exercer en liberdade ese dereito.